Moi bons días a todos e a todas. Vamos a dar comezo desta sesión ordinaria prevista para hoxe, venres 26 de abril, ás 12 da mañá. Primeiro punto da orde do día, aprobación do borrador da acta da anterior sesión extraordinaria de 2 de abril. Non sei se hai algún comentario aos efectos. Procedemos á votación. Votos a favor da aprobación do borrador da acta do 2 de abril. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto da orde do día, renuncia ao cargo de deputado provincial presentada por don José Carlos López Campos. Isto sabedes que era o deputado de Cooperación en representación do Partido Xudicial de Astrada. Foi proposto para conselleiro de Cultura. Iso implicou unha renuncia da que hoxe damos aquí conta. A persona que o vai a substituir vai a ser Belén Cachafeiro, que era a primeira suplente do Grupo Provincial do Partido Popular nese Partido Xudicial. Desde aquí, bueno, pois, desexarlle as maiores das sortes, que a sorte del será a sorte de todos os galegos, e agradecerlle o inmenso traballo que realizou nestos 8 meses ao fronte da área de cooperación da Deputación de Pontevedra. Pasamos á parte resolutiva, que é o punto... sí, perdón, sí. Ten a palabra don César Mosquera. Ben, gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Eu, co señor López Campos, tuvamos unha moi boa relación, tanto cando estaba na oposición como cando estaba no goberno. E, bueno, pois creo que non é bo para esta corporación que se vaya, pero, bueno, esperemos que en outros cargos pois o faga especialmente ben, como dixo o presidente, que será o ben de todos. Eu tamén quería facer unha reflexión que fixen outro día na comisión, que non sei que sucede nesta corporación, non sei se é culpa de toda a corporación ou é culpa do goberno, non o sei, que os 3 diputados que se nos marcharon non saliron por patas, o sea, non tuveron a deferencia de vir ao pleno ou ás comisións a despedirse. Neste caso pode justificar, pero aquí tuvemos o caso de Carlos López Fon e de Marta Fernández Tapias, que se marcharon, digamos, sin ter esa deferencia. Digo, unha reflexión, non sei, por la nosa parte, creo que fomos exquisitos con todos. Non sei se é problema do goberno ou é problema das persoas que se largaron así como por patas, que creo que non é bo, non? Bueno, se compartimos corporación, sería bo que cando alguén marche, pois, veña por aquí, pero nada máis. A reflexión, todas as sortes ao señor López Campos. Laura ten a palabra. Moitas grazas, presidente. Por a parte do noso grupo provincial, pois facernos tamén as palabras súas de agradecemento e de consideración o traballo do señor López, pois tanto nos seus anos na oposición como pois nestes meses no goberno provincial, desexarlle tamén pois o maior dos éxitos e, bueno, pois tamén ese recoñecemento por a nosa parte. Eu por engadir o de Cesario, efectivamente, que moitas veces botamos en falta esas cousas, pero me poño na situación dos 3 deputados que marcharon. Bueno, os seus compromisos personais, profesionais, moitas veces derivan en que non poidan asistir ás comisións ou aos plenos. Eu dixen no seu día tamén, cando foi a miña toma de posesión, me gustaría que houbera estado a anterior presidenta. Bueno, non puido ser, por eso que a ver si vamos avanzando neste sentido. Ben, pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é a aprobación da modificación número 7 do contrato do Servizo de Limpeza nos diferentes centros e sedes da Deputación e da terceira prórroga dos lotes deste contrato. Non sei se hai algo que comentar por parte dos voceiros, voceira. Vale. Procedemos entón á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Cuarto punto da orde do día, aprobación do expediente do concurso público para o ollamento ou constitución dun dereito de superficie mediante procedimento aberto de varias parcelas, 14 concretamente, resultantes do proxecto da parcelación do plan de sectorización do solo urbanizable industrial Outeda Curro, no Concello de Barra. Non sei se hai algo a comentar. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Quinto punto da orde do día, aprobación do proxecto técnico reformulado da actuación proxecto de mellora da mobilidade peonil no contorno da Capela de San Xoán de Barcela, fase 1, presentado polo
polo Concello de Arbo ao abeiro do programa PON 2030 e a modificación do acordo do Pleno número 4811 de 23 de 6 de 2023 de concesión de subvención. Algo que comentar por parte de voceira, voceiros? Procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Sexto punto de orde do día, aceptación da renuncia do Concello de Pontecesures á subvención concedida ao abeiro do programa REAPON e extinción do convenio de colaboración. Algo que comentar? Procedemos á votación. Votos a favor? Sétimo punto de orde do día, ratificación da resolución presidencial pola que se aproba o acordo para levar a cabo o proxecto Blue Bioeconomy in the Atlantic Area, New Products from Marine Organisms, financiado polo Programa de Cooperación Transnacional Espazo Atlántico 21-27. Non sei se hai algo comentar ou se non xa avanzamos. Sí, explica, sí. Ten a palabra o voceiro Jorge Cubera. Gracias, presidente. Moi bons días a todos e todas. Saudamos tamén aos traballadoras do Areiro que se atopan entre o público hoxe no pleno da Corporación Provincial e paso a comezar a explicar este punto. O 26 de xaneiro do ano 23, o coordinador do Grupo de Investigación Farmatox do Campus Terra da Universidade de Santiago de Compostela e coordinador da candidatura do proxecto BEAPMAR solicitou que a estación fitopatolóxica Areiro da Diputación de Pontevedra participase en calidade de socio no proxecto BEAPMAR, Blue Bioeconomy in the Atlantic Area, New Products from Marine Organisms, dentro da primeira convocatoria do programa Interreg Espazo Atlántico 21-27. A Universidade de Santiago solicitou a participación en calidade de socio da estación fitopatolóxica do Areiro, tendo en conta os diferentes traballos que se realizan no noso centro nas liñas de diagnóstico e control de patóxenos en cultivos vegetais e das súas actividades, estudio de produtos para controlar axentes fitopatóxenos e proporcionar cultivos puros, cepas ou organismos vivos para estudos e proxectos sobre o control de axentes fitopatóxenos. Participación e colaboración con universidades, empresas e cooperativas en proxectos tanto nacionais como europeos e internacionais relativos ás materias das nosas competencias e tamén apoio e investigación nas liñas dos nosos centros a empresas e outras institucións ou administracións mediante convenios e contratos. Por iso, o Pleno acorda ratificar a resolución presidencial pola que a Diputación de Pontevedra resolve aprobar o acordo para levar a cabo este proxecto e ratificar o acordo de asociación asinado polo presidente da Diputación de Pontevedra, Luís López, o 22 de abril de 2024. Non sei se hai algo que engadir, se non procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 8 da orde do día, actualización a 1 de abril de 2024 do catálogo de estradas de titularidade da Deputación de Pontevedra. Algo que comentar por parte dos grupos? Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 9, proposición da Presidencia para ampliación de cargos co réxime de dedicación exclusiva e parcial e modificación da relación de postos de traballo do persoal eventual. Algo que comentar? Sí, ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Ben, cando no Pleno de Constitución veo a proposta vía moción da Presidencia sobre os cargos de representación, os cargos de representación ou auxiliar podían desenvolver os cargos en exclusiva. Esas cousas que veñen no programa, no Pleno de Constitución, este grupo dixo que era un erro grave o que estaba a cometer o goberno provincial coa distribución que se fixo. Hoxe, preparando isto, acordamos daquela canción de Coti e Paulina Rubio, non? Daquela de nada deso foi un error, non? Nada foi un error. Non o canto porque canto moi mal, pero é evidente que chámese erro ou non, o que estamos é rectificando algo que se fixo mal no seu momento e que advertino neste pleno, advertímolo,
e que incluso non votamos a favor e que non lle gustou nada ao grupo de goberno que non votáramos a favor. Hoxe o tempo venos a dar a razón. En todo caso, pois, alegrarse de que se rectificara. Outros xa máis difícil de rectificar, verémoslo en outra moción posterior. Outros erros son máis difíciles de rectificar, pero este polo menos pois vaise rectificando. Xa no pleno pasado veu unha rectificación sobre os membros do goberno que exercen exclusiva e agora ven sobre os membros do PSOE. Ben, eu agardo que sirva de, como dixen no pleno pasado, agardo que sirva de experiencia, que non se volva a reproducir, e sigo insistindo na idea de que se recolla no regulamento orgánico para non ter que estar discutindo pleno tras pleno ou mandato tras mandato. Agardo que non cae en saco roto e nunca máis teñamos que ter esas peleas miseráveis que agora, afortunadamente, se rectifican. Moi ben, procedemos entón á votación deste novo punto número 9, que é a proposición da Presidencia para a ampliación de cargos co réxime de dedicación exclusiva e parcial e modificación de relación de postos de traballo do persoal eventual. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado cos votos favorables do Grupo Popular e Grupo Socialista. Punto número 10 da orde do día. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando ao Goberno de España a execución inmediata das obras para completar o paseo marítimo entre Pontevedra e Marín. Ten a palabra o vicepresidente Rafael Domínguez Artime. Muchas gracias, señor presidente. Antes de nada, una cuestión formal. Nos acaban de presentar una enmienda de sustitución el Partido Socialista. Es una enmienda que aceptamos. Es la misma moción o el mismo texto propositivo que se presentó en el Ayuntamiento de Marín y posteriormente en el Ayuntamiento de Pontevedra. En aquellos plenos ya se votó a favor por parte del Grupo Popular y se va a seguir votando a favor por nuestra parte, con el ánimo de intentar mandar un mensaje contundente al Gobierno central, un mensaje contundente que diga que hay que acabar esta pasarela a Marín. Presentamos aquí una moción que yo creo que viene a traer un sentimiento unánime de la gran mayoría de los vecinos de Pontevedra y Marín, y que no es otra cosa que es la de terminar una pasarela peatonal que une a Pontevedra con Marín. Habría que hacer un poquito de retrospectiva, y lo primero que tenemos que decir es que esa obra fue programada, preparada y diseñada por la anterior ministra Ana Pastor, es decir, dejó todo listo para su ejecución hasta la moción de censura de Pedro Sánchez. Y con esa moción de censura se produjeron tres hechos sobre esta obra. La primera es que se dividió un poco artificiosamente el proyecto en dos tramos. La segunda es que se produjo un enorme retraso en el primer tramo, tanto en la adjudicación como en la ejecución y, sobre todo, en la recepción de la misma. Y la tercera es que ese retraso de ese segundo tramo, en principio, se convirtió en un abandono de este segundo tramo, un abandono sin ninguna intención del Gobierno central para terminarla. Por lo tanto, gracias a Pedro Sánchez y al Partido Socialista, ahora Pontevedra cuenta con un paseo que no va a ninguna parte. Y les invito a los señores diputados que vean y valoren la enorme cantidad de gente que usa ese paseo, que vean la buena acogida que ha tenido por parte de los vecinos este paseo, y que lamentablemente algo que tenía que servir para unir las ciudades de Pontevedra y Marín sirve para ir a ningún sitio. Creo, además, que la forma en la que los pontevedreses y los vecinos nos enteramos de que no se iba a ejecutar este paseo fue un poco irrisoria. No es normal que esta decisión se traslade en el seno de una reunión en la cual estaba uno de los aquí presente, el señor Mosquera, y se le dijo, sin venir a cuento, o a través de unas preguntas, que no había intención de acabar esa obra, lo cual levantó y generó la indignación de muchos vecinos de nuestro entorno. Y es por eso que el Partido Socialista, curiosamente el partido responsable de que no se acabe, presentó mociones en los ayuntamientos, y que el Partido Popular trae aquí mociones que por lo menos hasta ahora han sido apoyadas por unanimidad. ¿Por qué?
porque se reveló en una reunión informal o una reunión formal, pero que no iba a tratarse de ese tema, una intención de no ejecutar el final de una obra. Pero esto es un síntoma y un signo de algo más profundo, y es el profundo abandono que tiene el Gobierno de España, el Partido Socialista y Pedro Sánchez de Galicia, de la provincia y de nuestra ciudad. Una ciudad en la que en los últimos 6 años no han sido capaces de presentar ni un único nuevo proyecto. Simplemente aquellos que estaban programados de antes se mantienen y ni siquiera todos. Obras que llevan años metidas en un cajón en la ciudad de Pontevedra y en nuestro entorno solo significan que Pedro Sánchez y el Partido Socialista han abandonado a la provincia y en concreto a mi ciudad. Es inadmisible que esta situación se prolongue ni un minuto más y es necesario que el Gobierno central, Pedro Sánchez, y el Partido Socialista que gobierna en Madrid nos dé y que cambie de actitud y nos dé las mismas oportunidades que tienen otros territorios. Por eso, para nosotros, nos congratulamos que muchas veces en el debate político encontramos situaciones diferentes o situaciones encontradas. Nos congratulamos que del Pleno de Pontevedra salga una decisión contundente y unánime que exija a Pedro Sánchez y al Gobierno de España acabar una obra que nunca debió meterse en el cajón. La idea de que Pontevedra y Marín estén unidas es una idea que está ampliamente representada y, sobre todo, ampliamente apoyada por la gran mayoría de los vecinos. Por lo tanto, desde el Pleno de Pontevedra exigimos que se ejecute. Muchas gracias. Grazas, señor Rafael. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Este é un asunto no que, francamente, estou incluso personalmente moi contento, non? Porque, aparte de cousas que non son imprecisas, acaba de dicir, esta foi unha idea que sacamos hai 20 anos, que ao principio tuvo bastantes reticencias, por parte de todos lados, e que hoxe se asume como algo necesario. Nos fixemos o que tiñamos que facer, que foi colaborar en todo o que se pudo para que este paseo arrancara. Isto sale dun convenio que foi xestionado sendo ministra Madalena Álvarez, que despois foi asinado con Pepe Blanco de ministro, que despois segueu con Ana Pastor, etc. Foi por fases. Por lo tanto, poñer, digamos, como fai o señor Domínguez, que parece que todo se fixo desde Ana Pastor, non é certo, non corresponde cos feitos. Ana Pastor fixo a súa parte, efectivamente, hai que reconocerlo, e así o reconocemos, pero tamén o fixeron outros. Como tampouco é certo que se dividiran dos tramos, adxudicouse todo o que faltaba, e despois, porque o proxecto, porque non daban as contas, porque non daban os cartos, pois, con modificado, pois a segunda parte quedou sin facer e rescindeuse o contrato. Digamos que o fallo grave foi que no ano 2022 o Ministerio de Transición Ecolóxica decideu non facelo. E decideu non con feitos, decideu non exactamente retirando os orzamentos do Estado para o ano 2023. Mentres, tanto o señor Miñones como o delegado do Goberno, despois ministros, viñan aquí a dicirnos que sí se iba a facer. Eso é o fallo que houve, como houve moitos outros, non vou contar toda a historia porque senón non me daría o tempo nin 3 veces máis. Ben, como se desatrancou isto? Pois cunha entrevista que a ninguén se escapa ca ministra e máis ca directora xeral de Costas, na que, por solicitude, por presión e pola influencia dos nosos diputados, da nosa diputada ou senadora e diputada de Madrid, pois hubo esa entrevista e aí xa máis ou menos le deixaron as cousas claras, e despois nunha visita da directora xeral de Costas, pois directamente nos dixo que non se podía, que non se iba a facer porque cambiaran o criterio
cambiaran o criterio no Ministerio é que non querían que se invadira a lámina de agua. Ben, iba en contra de todo o que se fixera, incluso estando esa mesma directora xeral en Costas, pero bueno, estas cousas que xa sabemos que, como era aquilo, en cuestiones de criterio huelga toda discusión, el que está en el Ministerio sempre ten a razón. Entonces, pues, cambia de criterio no Ministerio, polo tanto, ben, resulta que pola presión e do Concello de Pontevedra, do Goberno do Concello de Pontevedra, pois salvamos o primeiro, digamos, envite, que é que agora sí se van a poñer, se comprometeron a estudar a solución, a estudala con urxencia. Ben, pois agardemos que sexa así e que a segunda parte pois se cumpla, unha vez posta esa solución, pois se resolva o futuro e se faga ese paseo que os que levamos, e digo en primeira persoa, pois casi 20 anos intentando sacalo adiante, pois, en fin, nos daría unha alegría, non? Como dou unha alegría aos anteriores tramos. De feito, estaba tamén negociado co Ministerio de Fomento o arranxo, ao final, non despois do cabo, non pasando pola entrada do porto, resolver aquilo para que non fora un punto de estrangule. Estaba negociado, obviamente, non facer ese tramo, pois quedou parado. Agardemos poder retomar canto antes esa negociación, que, repito, estaba moi avanzada, xa con proxectos, con anteproxectos xa feitos e demais, agardemos que se poida facer. E agradecer, desde logo, mostrar sorprendido por esta carreira, de repente, que empuxo... Rematando, señor Mosquera. Reservo para despois, remato. Ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira socialista Ana Laura. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, pois agradecerlle ao señor Domínguez que aceptara a nosa emenda para que o acordo que se leve hoxe a cabo aquí sexa o mesmo, como decía, que se levou a cabo nos concellos de Pontevedra e de Marín, pero bueno, porque creo que todas e todos os que estamos hoxe aquí, incluído tamén o Goberno de España, teñen un claro compromiso para que esta obra, para que este paseo se finalice. A verdade é que nos fai bastante gracia que veña aquí o Partido Popular a falar de Ana Pastor, a decir que deixaron todo feito, que era obra de Ana Pastor, cando realmente en todos os anos que vostedes gobernaron en Madrid non fixeron absolutamente nada, e foi realmente en xuño do ano 2020, gobernando Pedro Sánchez no Goberno de España, cando se fixeron e se empezaron esas obras do Paseo de Marín. E por que emendamos tamén este acordo e esta moción? Porque, estamos aquí diante dunha crónica dun bulo, se lemos realmente a moción que presentou o Partido Popular. Os bulos, tamén coñecidos como fake news, tamén coñecidos como trolas, bolas ou mentiras, pois teñen moitas fontes. As redes sociais, como sabemos, son un caldo de cultivo delas, pero lamentablemente tamén os responsables políticos fabrican bulos para desnostar o adversario, para reforzar as súas posturas e plantexamentos. Pero lles vou a explicar a vostedes, señores e señores do Partido Popular, non lles teño que explicar o que é isto dos bulos, porque realmente vostedes son grandes expertos nestas sucias prácticas. E aquí, nesta moción, estamos diante dun bulo de libro. Miren, reto ao Partido Popular a que nos diga, aquí neste pleno, que declaracións, que nota de prensa, que comunicado da Dirección Xeral de Costas, da Xefatura Provincial de Costas ou da Delegación do Goberno afirman que o paseo de Marín a Pontevedra non se vai a completar. Aquí poden poñerse como queiran, pero cando se afirma que Costas non vai a facer esa obra, hai que explicar de onde se saca esa información. Mire, este Grupo Socialista podemos presumir de traer mocións fundamentadas a este pleno e presumimos de traelas sempre en favor dos concellos, que é tanto como decir en favor da cidadanía. Interésanos pouco as mocións que a vostedes lle gustan, mocións de ruído e de pura confrontación partidista que nada aporten. Mira, esta moción contén afirmacións absolutamente falsas. E leo literalmente:
Neste mesmo mes de abril, a responsable deste organismo estatal, Ana Oroño, e ademais representantes do Ministerio de Transición Ecolóxica anunciaron públicamente a súa intención de paralizar dita actuación, aínda que parece que a decisión xa estaba tomada e ocultouse á cidadanía, cambiando de criterio con respecto á execución deste paseo, alegando os problemas que ocasionaría pilotar esta infraestructura sobre a ría invadindo a Ribeira do Mar e recalcando que se estaría incumprindo a legislación de costas. Miren, só neste párrafo, dúas mentiras. A primeira, din que a directora xeral Ana Oroño anunciou públicamente a súa intención de paralizar esta actuación. Están obrigados, por tanto, a amosar aquí e agora as declaracións da señora Oroño. Pero xa me temo que non o van a facer porque efectivamente non existen. A segunda mentira é cando din que se ocultou a suposta decisión de non completar o paseo. Cando tal decisión non existe, senón que o que existe é unha vontade de buscar alternativas para non invadir a Ribeira do Mar e así se lle comunicou ao alcalde de Pontevedra, o señor Fernández Lores, polo delegado do Goberno Pedro Blanco na visita institucional que se lle fixo o pasado 12 de marzo. Pero máis mentiras, volvo a ler literalmente a súa moción. A hora para completar este paseo marítimo tiña recollida no pacto entre o PSOE e o BNG para a investidura de Pedro Sánchez como presidente do Goberno, polo que non podemos deixar de lamentar unha vez máis o autoincumplimento do mesmo e que demostra que, ademais de ser papel mollado, volves a actuar en pleno claro prexuízo dos intereses de Galicia, da provincia e dos seus territorios. Miren, o pacto do PSOE co BNG con motivo da investidura do presidente Pedro Sánchez di literalmente: se buscarán soluciones para terminar el segundo tramo del paseo de Marín desde Pontevedra. E precisamente niso, na busca de solucións, é no que se está. Así que minten cando di que se está incumplindo un acordo. A realidade é que se está facendo exactamente o que di dito acordo. E chegamos despois desta catarata de mentiras a proposta de solución que di textualmente solicitar ao Ministerio de Transición Ecolóxica que revogue a súa decisión de paralizar a construción da derradeira fase do paseo marítimo entre os concellos de Pontevedra e Marín e que se proceda á súa execución inmediata. Comprenderán que non podíamos apoiar semellante proposta porque nos piden realmente que se revogue unha decisión que claramente non existe. Por eso, lles presentábamos esta emenda de sustitución para que o acordo sexa solicitar ao Ministerio de Transición Ecolóxica a finalizar o proxecto denominado Unión del Litoral Peatonal entre Marín e Pontevedra mediante a busca urxente dunha alternativa que faga compatible esta necesidade de demanda dos veciños e veciñas de Pontevedra e de Marín coa preservación da costa, a loita contra o cambio climático e o respeto á legislación vixente nesta materia. Así que, señores e señoras do Partido Popular, dúas cousas: sentidiño e deixen de decir mentiras. Gracias. Grazas, Ana Laura. Ten a palabra don Rafael Domínguez. Muchas gracias, señor presidente. Señora Iglesias, lo primero que tiene que hacer es preguntarle al señor Mosquera. El señor Mosquera ha salido de una reunión en la cual él afirma que le dijeron y le trasladaron que no se iba a hacer. Por lo tanto, me cuesta escoger, pero como nos llevamos bastante bien últimamente el señor Mosquera y yo, entre el señor Mosquera y los miembros del gobierno del PSOE, me quedo con lo que dice el señor Mosquera. Y no debe ser tanta mentira cuando sus propios compañeros de partido, el señor Puentes y el señor Pazos, presentan mociones urgentemente en los ayuntamientos de Pontevedra y de Marín para pedir que se acabe. Por lo tanto, son sus propios compañeros los que presentan una moción. Si sus compañeros, si su partido estaba tan seguro de que se iba a ejecutar, ¿por qué sus propios compañeros presentan una moción para pedir al Gobierno de España que se actúe y que se acabe? ¿Por qué sus propios compañeros de partido, a lo mejor no habló con ellos, pero por qué no les pregunta a ellos qué les llevó a tomar esa decisión de presentar una moción en sendos ayuntamientos ante la situación que se había generado de alarma? Porque si sus compañeros hablan y tuviesen una relación con el Ministerio, le dirían, saldrían a los medios de comunicación y dirían, no hay problema, se va a ejecutar. ¿Sabe cuál es el problema? Que presentaron mociones porque se generó una alarma. ¿Y sabe cuál es el otro problema? Que no tienen ni proyecto ni dinero. Porque lo que hizo el Partido Socialista de Pedro Sánchez fue retirar de los presupuestos generales del Estado del año 22 este segundo tramo. ¿Por qué? Porque no tenían ninguna intención de hacerlo. Y me gustaría decirles otra cosa, en este caso a mis compañeros del BNG. Cuando
En el año 22 se presentan por parte del Partido Popular enmiendas a los presupuestos generales del Estado y una de las enmiendas que se presenta es que se mantenga este presupuesto. El BNG votó en contra de las enmiendas del Partido Popular. Por lo tanto, aquí hay cierta dificultad en entender la situación que estamos viviendo. Por lo tanto, ¿qué sabemos? Que el Partido Socialista no tenía intención en los presupuestos generales del Estado del 22 de hacerlo. Lamentablemente no tenemos los presupuestos generales del 23 por falta de incapacidad de un presidente del Gobierno. Segundo, no tienen proyecto porque están diciendo que lo van a estudiar y yo me alegro que lo vayan a estudiar, pero llevamos 6 años y en estos momentos no saben qué van a hacer, ni proyecto ni dinero para acabar una obra por parte del Gobierno de España. Y déjeme decirles una cosa y es un inciso importante. En esa modificación, ese estudio de proyecto que están haciendo, hay algo por lo que el Partido Popular no puede pasar y es por la reducción de uno de los carriles, porque ese carril es fundamental para el puerto de Pontevedra Marín, es absolutamente fundamental para ese puerto y para que los camiones de transporte puedan pasar. Por lo tanto, no se puede utilizar esa. Y para terminar, que se me acaba el tiempo, efectivamente hay bulos y en este momento hay un bulo muy grande en España que es Pedro Sánchez, porque no sabemos si es presidente, no es presidente, si está de vacaciones o no está. Si hay un bulo en este momento en la nación, se llama Pedro Sánchez, presidente de España. Muchas gracias. Grazas, señor Rafael. Ten a palabra don César Mosquera. Sí, señor Domínguez, coa última frase estropeouno totalmente, porque non sei a que ven as referencias á política estatal, pero bueno, xa estamos afeitos. A portavoz do PSOE creo que se meteu un pequeno patacal, porque falar de segundas dun asunto tan complicado pois leva a eso. No pacto de goberno, no pacto de investidura de Pedro Sánchez está eso, porque por parte dos interlocutores pois estaban de acordo, pero Costas dixe que era moi difícil e que non. E, polo tanto, que hai buscar solucións. Non era facer o proxecto porque xa daquela Costa dixera que non. Dixo que non. O sea, claro, eu teño información de primeirísima man, como comprenderán, polo tanto, hai que ter cuidado co que se di. Igual que facer a referencia, que tamén sale dese ministerio, de que o problema do cambio climático é as anegacións da autovía de Marín. Pero se a pasarela está máis alta, está bastante máis alta xa actual e a outra vai estar máis alta, non lle vai afectarse. Se lle afecta, entón anégase todo celulosa, anégase toda a autovía, anégase todo. Ahora sacaron esa teoría e xa está. Reproducimos esa teoría cando non ten nada que ver. Aí houve un cambio de criterio clarísimo e, ademais, foi o que nos explicitou. Vamos, a cuestión é que o grave é que se faga ese cambio de criterio, non se comunique, non se teña ninguna relación co Concello, aunque o paseo Pontevedra Marín está todo dentro do Concello de Pontevedra, e tampouco é certo que non houbera xa avisos, porque aquela famosa carta de Hugo Morán, aquela desafortunadísima carta que pasou antes á prensa, máis o Grupo Municipal do PSOE, que a alcaldía, en que estaba dirixida a alcaldía, xa o daba a entender. E, de parte, non estaba nos orzamentos do Estado do ano 23. Ben, quero dicir unha cousa, afortunadamente, que as negociacións que levou o alcalde, máis eu, o primeiro paso de desatrancar que se estudia tal está feito. Supoñemos que vai haber bastantes problemas, porque como non cambia o criterio, vai ser, pero nós estamos, admíranos, estamos moi contentos de que de repente haxe unha carreira a ver quen presenta máis mocións con respecto a isto. Bueno, nós fixemos o que tíamos que facer, fomos a falar ca ministra, que agradecer que nos recibira en tempo e forma, a directora xeral de Costas veu aquí e demais, e, bueno, pois ese primeiro paso de desatrancalo, pois, témolo aí. A mí hai outra cousa que me preocupa, señor Domínguez, preocupa o carril, como non, preocupa os camións, que creo que non é problema. Mosquera vai rematando, por favor. Que é o que, en principio, o segundo tramo estaba previsto cunha sección que non sirve para bicis e peóns. É unha cousa que me preocupa. Pero, bueno, habrá tempo de negociar co Ministerio e intentar sacarla adiante. Moitas grazas, señor Mosquera. Ten a palabra a voceira socialista Ana Laura. Moitas grazas, presidente.
Miren, seguramente os meus compañeiros de Marín e de Pontevedra presentaron precisamente esa moción nos seus concellos para evitar o que está acontecendo hoxe aquí, e que o Partido Popular presentaron a moción xa de bulos e de mentiras e de retorcer a realidade para intentar crear un discurso que non existe para absolutamente nada. Esas saliron tamén nos medios de comunicación para tranquilizar a cidadanía e a veciñanza, para evitar precisamente que estean preocupados de que esta obra non se vaya a facer, porque hai un compromiso firme e así o trasladamos todas e todos de que o Goberno de España vaya a facer este paseo. Mire, non hai ningún cambio de criterio no Goberno de España. Xa no pacto que se asinou co Bloque Nacionalista Galego, leía antes de forma textual, se decía que se van a buscar alternativas. E é precisamente iso o que está facendo o Goberno de España, buscar alternativas viables para poder acometer esa obra. Pero, miren, vou dar tamén outra nova, e é que xa se están celebrando xuntanzas entre varios departamentos ministeriais para buscar a mellor alternativa para a construcción deste paseo. E tamén lles vou dar outra nova. O Goberno está decidido a facer esta obra e así o ten trasladado ao subdelegado do Goberno. Pero que hai máis, porque tal e como anunciou o señor Mosquera no pleno do Concello de Pontevedra, o secretario de Estado de Medio Ambiente, o señor Hugo Morán, xa lle remitiu unha carta ao Concello no que se lle garantiza que este paseo se vai a rematar e se van a cometer ditas obras. E vai a ser precisamente este goberno, o goberno de Pedro Sánchez, quen complete a obra que xa fixo na legislatura pasada. E vai no facer respetando a lei de costas e sen invadir o mar de xeito irregular. Mire, señor Domínguez, facía vostede unha referencia a unha reunión, que foi unha reunión técnica realmente entre a xente do Concello de Pontevedra e a xente do Ministerio, da directora xeral de Costas, no que realmente vostede di que se cree máis ao señor Mosquera, bueno, que xa sabemos que vostedes, eses señores do Partido Popular, se creen máis ao que aquilo que lles interesa máis, neste caso o señor Mosquera é bo porque lles interesa o que di, pero mira, o resultado desa xuntanza técnica que non iba a trascender públicamente porque foi precisamente unha xuntanza de traballo para avanzar para traballar en común, pois se trasladaron as cousas que non foron así, porque o que dixo o señor Mosquera foi que Costas non iba a facer ese paseo e en ningún momento iso se puso en riba da mesa, incluso utilizando expresións como cantamañanadas receitables realmente de todo punto. E logo, claro, sempre está o Partido Popular dispostos a aproveitar toda esta carnaza que lle poñen diante para un bo baño de patriotismo e para presentar realmente esta moción que é realmente un desastre conceptual, unha sarta de mentiras, malibanadas que conducen a unha proposta de resolución que é realmente un despropósito. Moitas grazas. Grazas, Ana Laura. Ten o turno de peche don Rafael Domínguez. Bueno, simplemente le diría a la portavoz del Partido Socialista que se ponga de acuerdo con el portavoz del Bloque Nacionalista Gallego, porque lo que le acaba de soltar son lindezas. De todas formas, yo me quedo con lo bueno. Y lo bueno en este momento es que va a haber un mandato claro de la Diputación de Pontevedra, de los representantes de la provincia al Gobierno de España, para indicar, y no es habitual que haya este punto de acuerdo y esta unanimidad, para indicarle la necesidad de que se acabe esa obra, aunque es verdad que en estos momentos no hay ni proyecto ni presupuestos, pero entendemos que esta voluntad de los pontevedreses viene representada a través de este pleno y eso siempre es algo por lo que nos congratulamos. Muchísimas gracias a todos los diputados por apoyar esta moción del Partido Popular y vamos a ver si tenemos la fuerza suficiente para que esto se acabe. Muchas gracias. Gracias, Rafael. Procedemos á votación do punto número 10, que é moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando ao Goberno de España a execución inmediata das obras para completar o paseo marítimo entre Pontevedra e Marín. Dentro da votación, pois xa incorporada a emenda proporcionada polo Grupo Socialista. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 11, moción do Grupo Provincial do Partido Popular de rexeitamento ante a priorización do Goberno de España na compra de participacións da empresa privada telefónica con fondos reservados ás entidades locais e comunidades autónomas. Ten a palabra doña María Ramallo. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. En defensa do meu grupo provincial do Partido Popular, presentamos esta moción
para rexeitar, inda que, bueno, penso que nestes momentos son, como se podería decir, malos momentos para a lírica, pero para, sobre todo, poñer en valor a situación que estamos pasando os concellos, a situación financeira que estamos pasando desde a administración local. Ante a noticia a caída, non entramos a valorar a participación do Estado no accionariado dunha empresa como estratégica como Telefónica, non entramos a formular outros debates que poderían darse tamén, pero sí o que quero expoñer con esta moción e pedir e solicitar, a ver se teño a sorte do meu compañeiro Rafael Domínguez e nos poñemos todos a camiseta do local, porque creo que cos recursos reservados económicos para os concellos non se pode xogar, sobre todo porque nos faen moitísima falta. É unha mostra de que eses recursos se retiren do que hai que, en definitiva, e que pode ser parte dese incremento desa financiación local, é unha mostra do pouco que lle importa, a noso entender, o Goberno central, a administración local e tamén a autonómica, que tamén é afectada. E téñeno demostrado en distintas ocasións. En primeiro lugar, por esa falta xa de moitísimos anos, esa falta de reforma do sistema de financiación local e tamén da autonómica, inda que esa vai a veces por barrios. A negativa a transferir competencias como a que tivemos noticia esta semana a entidades como a Xunta de Galicia co intento de paralizar a lei do litoral. Cos retrasos en proxectos, efectivamente, podemos tamén facer historia no tema do AVE, da chegada dos vagóns de alta velocidade, coa mala xestión e retrasos en facer chegar fondos europeos á administración local, que tamén sufre que non é capaz de cobrar de todo o adianto de axudas que ten xa abonado, do ninguneo tamén de industrias estratégicas como Estelantis coa concreción de fondos do PERTE ou da liña de alta tensión, con un sinfín, creo, que non quero reproducir aquí de agravios, que se redondea con esta noticia a que fago ilusión nesta moción de pregar fondos dos concellos, das deputacións ou das comunidades autónomas para outros fins. Mentres tanto, eu non me pararei nunca de dicilo, os concellos temos que facer malabarismos para pagar a proveedores en tempo e forma. Pedimos axuda a outras institucións para afrontar un gasto corrente ao que algúns estamos a piques de non poder facer fronte. E absorbemos cada vez máis servicios porque a administración competente non asume as súas consecuencias. Esa é a nosa vida diaria. Daquín ao luns tamén o será. Vindo como liquidamos, vendo como cada licitación de calquera obra ou de calquer servicio se incrementa ata un 40% dos precios de partida e vendo tamén como vamos a asumir custos que suberon coa inflación e que non baixan. E, polo tanto, é inviable para os concellos xestionar todo isto e tratar de facelo ben. Un montón de persoas ao frente de áreas nos concellos que invirten o seu tempo, a súa cabeza, no día a día, en ver como van a chegar ao mes seguinte, sen deixar de prestar os servicios fundamentais para os seus veciños. Socorristas, limpeza, desbroces, festas, producións de calquer evento, financiar clubes deportivos, servicio de axuda a domicilio xa a 24 euros a hora cando non la están cofinanciando a 12 e agora suma e sigue. Eso é o noso día a día, polo tanto non se trata de facer terapia de grupo, pero sí de reclamar o que temos que reclamar. Porque virán fondos europeos, teremos dificultade para cofinanciar, haberá oportunidades e non poderemos aguantar a nosa tesourería sin percibir as axudas. Lles pido ao resto dos grupos que fagamos ese frente común no local, no importante, e reclamemos que nos toca para seguir prestando o nivel de servicios que queremos prestar no local aos nosos veciños, que xa somos maiores de idade, os concellos, e temos amosado que sabemos xestionar e que somos eficaces ata o final. Polo tanto, do que se trata é de pedir este apoio que creo que é real e é necesario para os concellos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, María. Ten a palabra don César Mosquera. Si, moi brevemente, vou a devolver o tempo que pasamos no anterior punto. Vamos a ver, esta discusión pareceme máis propia do Parlamento do Estado que daqui. E claro, si ven trufada de dúas cousas clarísimas. A primeira, a señora Ramallo obvia
que o fondo da moción é que están en contra de que o Estado interveña en Telefónica. Non vamos a entrar neste fondo, pero dío a moción, dío claramente. Non o outro que hai unhas referencias. Non? E segundo, hai outra cuestión que nos ven a dicir que o goberno do Estado actual, malo, verdad? Porque non sei que desgracias fai, que as fará, pero por outro lado, obvia, por exemplo, que a liquidación negativa do 20, a liquidación non sei que, non sei canto, pois subeunas ou convalidoullas aos concellos que terían que devolver unha cantidade bastante forte se non fora por iso, o sea que algo cara aos concellos tamén fixo. Pero, bueno, como a discusión é se o goberno do Estado é bo ou malo cos concellos, é unha discusión do Parlamento, pois, bueno, eu supoño que o PSOE traerá todas as razóns e demais. Eu, francamente, non me sinto parlamentario, nin teño ningún argumentario como mandar andalá, porque, entre outras cousas, négome. O sea, negámonos a que nos traen argumentarios e discutir o que hai que discutir en outros foros, poñeros a discutir aquí. Moitas grazas, señor Mosquera. Ten a palabra doña Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Mire, moi escaso debe andar o repositorio de mocións pro forma do Partido Popular escritas en Madrid polos mesmos que lle fan os argumentarios a Feijóo para traer este pleno da Deputación de Pontevedra esta moción. Recapitulemos. O Partido Popular quere que debatamos aquí sobre os fondos para o rescate de Telefónica. Ese é o fondo da moción, ainda que a señora Ramallo non fixo alusión a nada disto. E supoño que tamén en breves opinaremos tamén sobre a política internacional ou a baixada dos tipos de interese da Reserva Americana. Miren, señora Ramallo, señores e señores do Partido Popular, a ver se se enteran dunha vez que isto é o pleno da Deputación de Pontevedra, da Deputación Provincial. Comprendemos que, non sei, deben de pasar vostedes as noites en velas buscando mocións para traer a este pleno, presentando mesmo máis mocións agora que gobernan que cando estaban na oposición. E por qué? Pois que a resposta está clara, porque acción de goberno nesta Deputación non hai. Así que, mocións de Madrid, fotocopiadas a toda a presa, metidas na orde do día do pleno e ala, asunto resolto. Mira, dentro de pouco van a facer un ano que gobernan esta Deputación de Pontevedra e sigue vivindo de rentas. Cero ideas máis alá de recortes en igualdade, infraestructuras, memoria democrática e programas sociais. Pero non pasa nada, de Madrid mandan mocións como churros, coas obsesións retóricas do Partido Popular e do señor Feijóo, e todo moi cutre. Pero, bueno, agora di aquí o Partido Popular que intervir coa adquisición do 10% do accionariado en Telefónica é algo intervencionista. Así, sin despeinarse, que deberíamos deixar que os saudíes controlen Telefónica, mentres noutros países de Europa os estados cada vez máis entenden que hai empresas estratégicas que van máis alá do puro mercado e no que é adecuado manter, como en este caso, o carácter español. Pero ao Partido Popular lle parece ben que Telefónica sexa saudí e deixe de ser española, non lles parece para nada unha paradoxa. O Partido Popular, o que sí que sabemos é que teñen un largo historial vergoñento a máis non poder co temas das empresas estratégicas españolas. Pero, bueno, xa o colofón é escoitarlle a vostedes falar do financiamento local que dá que entre risa e vergoa allea. Sobre todo porque saben e son conscientes de que minten descaradamente, pero dalles igual porque ao Partido Popular todo lles vale. Miren, o Goberno de España incrementou este ano nun 22% o financiamento municipal pola vía da participación nos ingresos do Estado. E o fixo de oficio. Un incremento récord, como nunca. Expresión da boa marcha da economía española que está á cabeza do crecemento de Europa e no mundo, segundo os datos do Fondo Monetario Internacional, que tamén seguramente vostedes cuestionarán. E fronte a isto, a pregunta é clara. Canto incrementa a Xunta de Galicia o financiamento municipal para este ano? Resposta redonda, cero. 15 anos de conselación do Fondo de Cooperación Local Básico, señoras e señores do Partido Popular. Iso sí é vergonzoso. Nesta Deputación trouxemos mocións para denuncialo. Saben que votaron vostedes? En contra de si mesmos, do financiamento dos seus concellos. Dá moita vergoa allea que traian a este pleno este tipo de mocións. E, bueno, xa é de traca que veñan aquí a falar incluso do tema dos respatos dos fondos europeos cando vostedes, o Partido Popular, fixeron todo o posible para impedir que eses fondos chegaran
a España. Fixeron todo imposible en Europa para evitar ese financiamento que chegara ao noso país. Así que, señora Ramallo, vostede, que aparte é alcaldesa, podería decirnos aquí canto recibe do Goberno de España e canto recibe da Xunta de Galicia? Moitas gracias. Moitas grazas. Ana Laura, ten a palabra a María Ramallo. Bueno, moitas grazas. Tranquilidade. Señor Mosquera, tranquilidade, tranquilidade. Aquí non se trata de falar nin de Telefónica, é que non entenderon o fondo da cuestión. O Estado vai a utilizar os recursos que non gastou para concellos, para financiación de concellos e comunidades autónomas, e ese 10% o vai sacar de aí. Non miren o dedo senón a luna. Non. Eu estou falando de concellos. Eu estou falando de financiación de concellos. Non estou falando de Telefónica. Que non é o obxectivo final. O obxectivo final é que non nos quiten ese 10% da financiación dos concellos. E iso, señor Mosquera, efectivamente, podemos ter unha discusión propia en calquer parlamento, non se pode obviar o fondo da moción, pero se vostedes están de acordo en que ese 10% que se vai invertir en Telefónica, que non entro neste debate a si é estratégico, si é bo invertir, si os saudís, non quero entrar niso. Quero entrar en que se retira de recursos dos concellos e que por lo que escoito a señora Iglesias, estamos todos estupendos de financiación. Non necesitamos ningún carto. Estamos superfinanciados porque nos incrementaron a participación nos tributos de Estado, entonces os remanentes dos concellos tienen que ser estupendos. Menos mal que na legislatura que hubo que poñerse en punta, e haberá tamén que poñerse ahora, nos querían incautar o remanente positivo e os superávit dos concellos. Gracias aos que os concellos reaccionamos e a través da FEM fixemos de frente. Gracias a eso, o Estado, houbo que poñerse nas patas de atrás. E haberá que volver a poñerse, porque non sei se, o mellor, as grandes cidades teñen outra realidade, pero os concellos normais e correntes temos un gran problema de financiación, que non somos capaces de financiar os servicios públicos obrigatorios e necesarios que temos que prestar aos nosos veciños. Por exemplo, o SAF. Pero mire, cando se aprobou... Pero mire, pero lle vou a contar... Eu creo que... Si me deixan... Por favor, deixan intervir a deputada do Partido Popular. Tranquilidade. Si me deixan, vou a contar tranquilamente nos 25 segundos. A lei de dependencia que aprobou o señor presidente Zapatero dixo que os concellos íbamos a pagar cero. Non teño nada máis que decir. Os que gobernamos sabemos o que pagamos de OSAF. E o Estado non está cumprindo no 50% que ten que remitir para a cofinanciación do SAF. E estamos asumindo o custo os concellos, que ten que pagar o 50% a Xunta e o 50% ao Goberno do Estado. A un precio de 24 euros a hora, non de 12. Esa é a nosa realidade. Poñédevos, se mo permitides, a camiseta dos concellos para defender a nosa financiación. Grazas, María. Non sei se hai algunha intervención máis. Ana Laura, ten a palabra. Moitas grazas, presidente. A verdade é que, non sei, xa nos deixa entre a estupefacción, menos mal que vostede é a alcaldesa. Fala vostede do tema dos remanentes. Sabe que foi o señor Montoro o que impedía o gasto ou a utilización dos remanentes? Un ministro do Partido Popular, como que non? Pero se foi gracias ao presidente Sánchez que nos deixou os concellos volver a utilizar o tema dos remanentes. Pero de que están falando vostedes? Mira, remontamos a anterior intervención falando da vergoña allea que lle daba a este grupo socialista que traían este tipo de fotocopias porque non se lle poden ni chamar mocións ao pleno desta deputación. Mire, xa yo dixen na miña anterior intervención, pero vexo que non lles queda claro. O incremento récord do financiamento aos municipios por parte do Goberno do Estado dun 22%. E que fai a Xunta de Galicia?
Que é o que fai a Xunta de Galicia? Absolutamente nada. Xogos de trileros, complicando cada vez máis iso que chama o Fondo de Cooperación Complementario, que non é máis que un montón de subvencións encubertas e que deberían ir a incrementar o fondo básico de cooperación local, incluída esa propina de 1,5 millóns que lle conceden por manterlle a respiración asistida a aqueles experimentos fracasados das fusións municipais. Mire, hai poucos días no Senado o Partido Popular, vostedes, escenificaron o bloqueo da estabilidade plurianual, un feito con que non só bloquearon os orzamentos do Estado, senón que tamén a base financiera dos concellos e das comunidades autónomas, que ven apretado o marxe de déficit que lles corresponde dentro do sector público. Alcaldes e alcaldesas votando en contra dos intereses dos seus propios concellos. Esta é a política destructiva do Partido Popular. Miren, esta Deputación tamén está afectada por esa decisión, por ese voto en contra do Partido Popular e terá que recortar gastos. Saben cal é o impacto para esta Deputación? Os hai agradeceron vostedes, o señor presidente, ao seu Partido Popular en Madrid este golpe. Por que non trae moción sobre iso ao Pleno da Deputación para pedirlle ao PP do Senado que rectifique? Estamos cansos da súa demagoxia, das súas mentiras e do seu patriotismo atroz que o carcome absolutamente todo. Miren, as administracións locais desta provincia recibimos o ano pasado máis de 250 millóns de euros dos fondos regrados do Estado. 250 millóns. Este ano estaremos na contorna dos 300 millóns de euros. Da Xunta de Galicia, uns pírricos e lamentables 30,5 millóns de euros a través do Fondo Local de Cooperación Básica, que leva 15 anos conselados. O servizo da axuda do fogar a que vostede facía referencia é insostible. A Xunta recibe a metade do financiamento do Estado e logo se queda cos cartos. Apenas nos están pagando os concellos 11 euros dos 20 euros a hora que custa o servicio. A situación é crítica, claro que sí, pero a culpa é da Xunta de Galicia e non do Goberno do Estado. Ten a palabra María Ramallo. Bueno, solo por rematar, esa última afirmación que vostede acaba de facer no SAF é mentira. É mentira. Si o fai por descoñecemento, efectivamente está disculpada, pero se o fai con intención, a verdade é que é lamentable. É mentira e o saben os que estamos gobernando. Por que mentira? Por que mentira? Porque o Estado non transfire a Xunta de Galicia o 50% do SAF. Non o transfire. Está recoñecido polo propio Estado, a ver se o vai facer. E yo digo porque, vamos, houve reunións da propia FEGAM e non insista no error para non quedar colorada. Eso é o que lle recomendo. Señor, se me permite... Non sei se podo falar. Ben, polo tanto, eso con respecto ao SAF. E con respecto ao financiamento. Mire, aquí o que se trataba da moción é que os cartos non saian do que hai que repartir entre o financiamento das comunidades autónomas e da administración local. É o que temos que poñer en riba da mesa. Pero miren, se non estamos dispostos entre todos a poñernos a camiseta do local, a valorar os servizos que estamos prestando, a seguir reclamando a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado que a financiación non nos chega, estamos abocados a non ter unha postura de conxunto outros 20 anos máis, porque levamos así desde o ano 2002. Eso é desde o que levamos. E se vostede o que pretende decir é que con ese financiamento que nos incrementou na participación de tributos do Estado nos chega para prestar os servizos, xa lle digo que non. Xa lle digo que non. Esta é a nosa realidade. E como administración... Eu de verdad que nunca lle interrumpo. Me agradaría que me deixara terminar. É que nin lle ollo, nin me deixa falar. Eu o que lle digo é que hai que poñerse a camiseta dos concellos, que temos un problema de financiamento e que non se pode acudir a ese saco de quitar os cartos do que hai que repartir entre as comunidades autónomas e os concellos para invertir en Telefónica. E punto. Nada máis e moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Bueno, eu respeto, lóxicamente, apoiar todos e cada unha das manifestacións feitas por a deputada María Ramallo, donde aquí estes fondos nos viñas ben os concellos, nos viña ben as diputacións e, por suposto, as comunidades autónomas. Todo o que salga fora dese debate é querer enredar
e querer correr unha cortina de fumo. Eu, como saben que tiven tamén responsabilidades no eido local e me preocupan moito os concellos, un municipalista convencido así manifestado, nas épocas onde eu era o rexedor do meu concello, no que se fai referente ao SAF, se recibíamos, creo recordar, 9,70 euros, ora sei que é máis, non sei con exactitude a contía, desos 9,70, 7 euros procedían da Xunta e 2,70 do Goberno de España. E dito isto, vamos a proceder á votación do punto número 11. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular de rexeitamento ante a priorización do Goberno de España na compra de participacións da empresa privada telefónica con fondos reservados ás entidades locais e comunidades autónomas. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado pola maioría de 13 votos do Partido Popular. Punto número 12 do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular de reprobación ás palabras do presidente do Goberno polo seu desprezo ao municipalismo. Bueno, vamos a ver, está... Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Gracias, presidente. É unha mágoa esta escenificación dun partido que representa a milleiros de concelleiros do rural, dos povos, das pequenas vilas en toda España. A verdade que son os reis do drama. Paso a explicar a exposición de motivos. O pasado mércores 13 de marzo, na sesión de control ao Goberno do Estado, no Congreso dos Deputados, o propio presidente do Goberno, na súa réplica ao líder da oposición, realizou, entre outras, unha manifestación que debe ser reprobada en todas as institucións e que indignou ao municipalismo español. Ao dicir o seguinte: no meu partido vostede non chegaría nin a concelleiro de pobo, o que supón unha durísima falta de respeto e un absoluto desprezo aos miles de concelleiros que diariamente se deixan a pel polos seus veciños e ao conxunto do mundo rural español. Un comentario absolutamente fora de lugar, reprobable, criticable e que ofende, como digo, a centos de persoas que coa súa xenerosidade, que coa súa solidariedade, representando a distintas opcións políticas, van e axudan aos seus veciños en incendios forestais, que son voluntarios e responsables de agrupacións municipais de protección civil que non cobran un céntimo por ir de noite e acudir a un accidente de tráfico, que axudan aos seus veciños na organización de eventos culturais parroquiais e que non merecen esos comentarios nin agravios. É certo, como dicía a miña compañeira María Ramallo, que non corren vos tempos para a lírica, tampouco para a prosa nin para a dramaturxia. Por iso traemos hoxe esta proposta de acordo ao Pleno da Diputación de Pontevedra, reprobando as palabras pronunciadas polo presidente do Goberno no Congreso dos Deputados na sesión do 13 de marzo. E aproveitamos tamén dende a Diputación de Pontevedra nunha defensa do municipalismo, dos nosos concellos e das corporacións locais para que o Goberno do Estado cambie a súa política contra o municipalismo e que pase do ataque e a confrontación para cumprir cos seus compromisos e responsabilidades que reiteradamente incumpre, como son un adecuado financiamento local, a aprobación do Estatuto do Pequeno Municipio metido nun caixón dende fai anos, un apoio real ao mundo rural e unha adecuada repartición dos fondos europeos que non chegaron ás entidades de menor poboación nin de España nin de Galicia. Máis nada, presidente. Moi ben, moitas grazas. Non sei se
ten o turno don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Comigo o tempo pono sempre, antes que o portavoz do PSOE saltouno varias veces. O do PSOE tuvo suerte, que a verdade é que Non, digo, a ver, non é porque eu queira falar máis, senón porque o debate está indo por uns derroteiros tan interesantes que é un espectáculo ver en frente como están os diputados e diputadas, algunhas xa non se venen a cabeza, a veces están ocupados en outras cousas e obviamente tal, incluso o propio presidente está co móvil aí mandando, remandando e remandando, non? Bueno, mire, aquí houbo un diputado en certos momentos que presentara unha moción, e un momento en que empezaban os grupos políticos a presentar mocións sobre asuntos que non tiñan nada que ver con isto. E houve un diputado que presentou unha moción sobre a mortandade de focas no Canadá. E o cachondeo foi tal que resulta que pasamos incluso anos en que todo o mundo se estivo de traer mocións ao pleno sobre asuntos que non tiñan nada que ver ca Diputación, nin ca súa xestión, nin nada que se parecera. Pero bueno, iso foi hai anos, entón resulta que agora volvemos á mesma dinámica. Parece que é unha competencia a ver quen presenta máis mocións que non tiñan nada que ver con isto. Que se o presidente do goberno se lle foi a palabra ou non se lle foi. Bueno, entón mañán traemos unha sobre se o líder da oposición dixo ou non dixo, e outro sobre se Trump resulta que tinxeu o pelo, non? De verdade, é que isto con verdade, cada grupo ten toda a autonomía para traer todas as mocións que queira o que se ame, pero un pouquiño de respeto polo propio pleno. Caramba, estamos aquí para discutir sobre a xestión da Diputación, non? Básicamente. Pero que isto está absolutamente desmadrado. Quer dizer, porque fai unhas declaracións, bueno, pois conteste, lle digo, son desafortunadas, que a todo isto, pa máis Inri, son tan clasistas en Madrid que resulta que o PP douse contra estas declaracións 10 días despois. 10 días despois. Ao principio tamén non compartía. Hombre, se van de diputados a Madrid ou de diputadas, sintes tan importantes que, hombre, un concejalo do pueblo que máis dá, non? O sea, que tal para cual marajota media. Pero ese non é o asunto. Que demonio facemos debatindo aquí desto? O das focas era interesantísimo, francamente, pero a maioría da corporación entendeu que era unha tomadura de pelo que trouxera a moción das focas, que era un problema interno de Canadá, e que mira ti que demonio facíamos discutindo o asunto aquí. Pois isto é algo parecido. De verdad, si queren tomalo en serio, tómeno, porque isto, bueno, ao menos que sea para xustificar que estamos ahora en media no pleno discutindo sobre o sexo dos anxos. Despois resulta que todo o mundo se garda para falar da súa moción e non dos asuntos da Diputación. Porque iso tamén se está reiteradamente sucedendo. Os primeiros puntos que son os da Diputación, que ten interés saber que é o que estamos facendo, se facemos ben, se facemos mal, iso pasan sin pena ni gloria e nos reservamos para despois aquí empezar bum, e Pedro Sánchez e outro, e Feijóo e non sei cuánto. De verdade, eu quero fazer ese chamamento, obviamente non son quen, nin somos quen para dar eleccións a ninguén, cada un faga o que queira, pero creo que non é serio, nin é un bo espectáculo. Ben, grazas, César. Vamos a proceder á votación do punto número 12, moción do Grupo Provincial do Partido Popular de reprobación ás palabras do presidente do Goberno polo seu desprezo ao municipalismo. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda aprobado por os 13 votos do Partido Popular. Punto número 13, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Xunta de Galicia un plan integral de mellora do firme e adopción de medidas de seguridade viaria nas estradas de titularidade autonómica. Ten a palabra don Gregorio Agís. Gracias, presidente. A Deputación de Pontevedra aprobou no último pleno unha moción pola que se solicitaba ao Ministerio de Transportes o arranxo de todas as estradas nacionais da provincia de Pontevedra. Mais alá
de que o Estado da rede estatal ten moito que ver cos inexplicables recortes acometidos durante o período do goberno do Partido Popular entre os anos 2011 e 2018, nos que se bateron todos os récords de baixo investimento en conservación de estradas. É evidente que o acordo alcanzado está incompleto, porque exclúese deliberadamente a rede autonómica de estradas, a pesar da emenda presentada por este grupo provincial. A rede autonómica, que en gran parte integra o sistema de estradas secundarias, é ademais máis extenso que a rede estatal, polo que a Deputación de Pontevedra nin pode nin debe, unha vez que decidiu aportar acordos políticos para instar a outras administracións a arranxar as súas redes de estradas, esquecer a importancia da rede autonómica. O balanzo oficial de siniestralidade da provincia de Pontevedra do ano 2023, que hai poucas datas deu a coñecer a subdelegación de goberno, demostra que o 59% dos accidentes mortais producidos na provincia tiveron lugar na rede autonómica, mentras que na estatal producíronse o 39%, e o resto na rede local, integrada polas estradas desta Deputación e tamén dos concellos. Se nos fixamos no número de accidentes, podemos observar que tamén máis da metade teñen lugar nas estradas autonómicas. Non podemos esquecer tampouco a clara discriminación partidista que fai a Xunta de Galicia cando decide investir nas estradas que transcurren pola provincia, xa que, como acontece na PO 308 ou na PO 234, por citar algúns exemplos, a Administración autonómica prioriza as actuacións naqueles tramos que discorren por concellos gobernados polo Partido Popular. Polo tanto, pedimos ao Pleno da Diputación de Pontevedra a aprobación dos seguintes acordos. Dirixirse a Consellería de Infraestructuras e a Presidencia da Xunta de Galicia a vista dos alarmantes datos de siniestralidade do ano 2023 que sitúan as estradas autonómicas á cabeza da siniestralidade na provincia de Pontevedra para solicitar a mellora de toda a rede da provincia. Reclamar da Consellería de Infraestructuras e da Presidencia da Xunta de Galicia que abra unha nova etapa, aproveitando o nomeamento da nova conselleira na que rematen as diferencias partidistas no tratamento das estradas autonómicas en función da cor política dos concellos polo que discorren. En resumo, reclamar a mellora das estradas autonómicas na nosa provincia, que actúen con lealdade e que usen os fondos europeos que conseguiu o malvado Sánchez contra todos os obstáculos do Partido Popular en condicións de igualdade en todos os municipios da provincia. Moitas gracias. Grazas, Gregorio. Ten a palabra. Non sei se hai algunha intervención por parte do Bloque Nacionalista, non? Ben, ten a palabra por parte do Grupo Popular, Jorge Cubela. Gracias, presidente. A verdade é que un se sinta orgulloso de que a oposición siga as súas suxerencias, como as que fixemos no anterior pleno, na moción que debatimos solicitando ao Estado a mellora integral das 11 estradas de titularidade nacional e que, coa alegación do Partido Socialista, se pretendía transformar nunha cortina de fume coa Xunta de Galicia as estradas autonómicas e que hoxe traen aquí pois solicitando un pouco o que eu lle dicía, pero que volva a ser unha cortina de fume e, polo tanto, pois unha vía de escape á capacidade de entender e de defender o lamentable estado de conservación nunca antes tan deteriorado como están todas as estradas de titularidade nacional que atravesan a nosa provincia e Galicia. Por iso, esta moción é facer o ridículo. Fanno en moitas ocasións e, polo tanto, continúan hoxe. Fanno dende o PSOE Nacional cando teñen que recurrir á lei do litoral e que perden no Constitucional, como acabamos de ver esta semana. Dende o PSOE autonómico, co análise do resultado das pasadas eleccións autonómicas. E dende o PSOE provincial, con este tipo de mocións. Presentan esta moción simplemente, como lles dicía, por unha pataleta despois de que dende o PP lle sacáramos as cores co lamentable estado das 11 estradas nacionais da nosa provincia. Tras 6 anos, porque levan case 7 anos xa, gobernando en Madrid, facendo un nulo mantemento e unha ausencia absoluta de renovación do firme destas estradas
e que, como sempre, tiveran que ir nos debates plenarios en auxilio das súas siglas pola constante discriminación que o Partido Socialista dende Madrid ten coa nosa provincia e con Galicia. Fixeron esta moción como intento de lavar a cara, porque vostedes non saben nin cantas estradas autonómicas hai, nin cal é o seu estado, nin que se fixo nelas. Vostedes non pisaron o terreo para analizar ningunha delas, como nós estamos facendo nas estradas de titularidade nacional. Presentan esta moción en 15 minutos para intentar xustificar o seu voto en contra na pasada moción presentada polo Partido Popular e tratar de reverter o malestar social e político que hai tamén polos alcaldes da súa cor política polo lamentable estado de conservación das estradas nacionais. Eu non vou a dar consellos, pero o que lle recomendaría ao PSOE provincial é que comezara a facer honra ao seu nome, é dicir, provincial, e pasen a percorrer todas as estradas da provincia e que coñezan realmente o seu estado. E voulles ir informando. Na provincia de Pontevedra temos 117 estradas autonómicas que teñen 1.147 kilómetros dos que vostedes non pisaron ningún. E a maiores hai 27 autovías e corredores rápidos que teñen 159 kilómetros. En total, hai 144 vías da Xunta con 1.300 kilómetros que se atopan nun estado super razonable porque o goberno galego si inviste en mantemento, si fai obras de conservación e si que renova anualmente o firme de moitas delas. Voulles ir lendo titulares de prensa dos últimos 3 anos que desmontan absolutamente as súas teorías e que tumban a súa demanda, porque a diferencia do Estado, a Xunta de Galicia sí que invirte nas estradas de titularidade autonómica. A Xunta afronta a fase final de mellora do firme na POC 548, cun investimento de 1,5 millóns que beneficia a Ponte Cesures, Valga, Catoira e Vilagarcía. De 4, gobernan vostedes en 3. Remata a renovación do firme entre Rodeiro e Agolada con máis d'1 millón de euros. Non goberna o Partido Popular en ningún destes dous concellos. En marcha a reposición do firme na estrada Silleda-Laro. Hombre, en Silleda... A Xunta activa a mellora do firme na PO 26 e na PO 905, entre Lalín e Vila de Cruces. Finaliza a mellora da seguridade viaria na PO 552, entre Tui e Tomiño. Tamén, ambos gobernos locais recoñecidos por ser do Partido Popular. Non son do Partido Popular. A Xunta segue a corrixir a deformación do firme no vial entre Pontecesures e Bea. A Xunta comeza na estrada PO 221 en Campo Lameiro e Moraña as obras de reforzo do firme en 6 vías autonómicas da provincia. A Xunta comeza as obras de mellora do firme da PO 531 entre Campañó e Pontevedra. A Xunta adxudica por 1,2 millóns a mellora do firme na PO 254 entre Ponteareas, Mondariz e Mondariz Balneario. Miren, continúo. A Xunta adxudica a mellora do firme nas estradas PO 510 e PO 400 da área de Vigo. A Xunta inicia as obras de mellora do firme en 6 estradas do Salnés e de Pontevedra. O que é medible non é comparable. Cando queira, facemos un caso práctico de política comparada, de investimentos e de execucións, e percorren as nacionais con nós, e nós percorreremos as autonómicas con vostedes, e imos a ver a grande diferencia na xestión de políticas públicas en conservación de materia de estradas. Moi ben, grazas, Jorge. Non sei se hai algunha intervención máis, sí. Gregorio Agís, do Grupo Socialista, ten a palabra. Esa valoración do que saben os diputados socialistas das estradas que pisan parece bastante lamentable. O peor de todo, señor Cubela, é que actúan en función, non en función da seguridade vial, senón en función de quen goberna. A mellora de pavimento tamén é bacheo. O que fan vostedes, en moitos casos, é bachear e limpeza de cara. É certo que agora, cos fondos europeos que lle manda Sánchez, pois teñen capacidade de renovar a rede, pero llevou a falar de como están as estradas autonómicas na provincia. A estrada máis perigosa de toda a provincia é a PO 552, a chamada estrada de Camposanco, entre Vigo e Tui, que pasa por Bayona e Oia, que ten unha altísima sinistralidade mantida ano tras ano, que non só vale botar un asfaltado. Podemos falar da PO 308 de Pontevedra o Grove, famosa por ser a estrada planchada de sendas e adornos florais ao paso por Sanxenxo e abandonada en pollo. Vaya a ver como está esa estrada. Ou a PO 303 en Samieira, abandonada na zona de Samieira, e perfectamente no resto.
Podemos falar da PO 232, que une Aguas Santas en Cotobade con Ponte Caldelas, na que a Xunta de Galicia priorizou as obras no treito de Cotobade, deixando abandonado o tramo de Ponte Caldelas. Van alá 10 anos e non son capaces de rematar o trazado de pouco máis de 6 kilómetros e que queda pendiente. Que curioso os tramos que queda pendiente en Ponte Caldelas. Podemos falar da PO 531, a estrada de Pontevedra a Villagarcía, da que se deba décadas falando, de ampliar a sección, non de bachear, nin de botar asfalto, señor Cubela, ampliar a sección e o trazado para adecualo ao intenso tráfico que soporta. Podemos falar da PO 352, entre Olla e o Rosal, que é obxecto de queixas diarias por parte dos usuarios, tamén con notas de prensa dos veciños. Non notas de prensa que sacan vostedes, os do Partido Popular, anunciando obras que na maioría dos casos non fan. Podemos falar de casi todas as estradas autonómicas que pasan polo rural e que están nun estado tercermundista, decimonónico, estradas de menos de 7 metros, sin cunetas, con curvas cegas, a pesar de todos os fondos europeos que lle habilitou o señor Sánchez, tan malvado para que fixeran sendas naqueles concellos nos que lle interesa en función da cor política, señor Cubela. Os datos son os que separan a demagoxia da realidade. Estadísticas oficiais. Un total de 23 persoas falecidas nas estradas da provincia de Pontevedra. Acabo, remato, presidente. 59 dos accidentes se produciron en estradas autonómicas, o 36 nas estatais e apenas o 4% na administración local, onde está tamén esta casa. E se atendemos o número de accidentes, novamente, a metade se producen en estradas autonómicas. Superou vostede o tempo. Gracias. Ben, non ten a palabra don Jorge Cubela. Brevemente, porque non imos estar de acordo, aínda que os datos son claros e reais na comparativa, nesa política comparada que debemos facer, tamén coa diferencia de orzamento que ten o Estado, pero claro, é máis importante pagar a factura aos independentistas cataláns que invertir en obras de conservación en Galicia, non? Onde o Partido Socialista nas eleccións autonómicas creo que foi capaz de formar grupo parlamentario con 2 furgonetas. Entón, imos a ir aos datos deste despropósito de moción. Miren, falan de siniestralidade, obviando interesadamente que 10 dos 12 puntos negros da nosa provincia, segundo organismos independentes, non o Partido Socialista nin o Partido Popular, que somos de parte, como o RACE e o AEA, pertencen á rede estatal, ademais de xeito reiterado nos últimos anos. É dicir, organismos independentes, como o RACE e a AEA, din que 10 dos 12 puntos negros da nosa provincia pertencen a estradas de titularidade estatal. Falando de recortes, o máis grave é o que acaban de perpetrar vostedes no goberno central, xa que o contrato de mantemento de vías nacionais da provincia de Pontevedra era de 17 millóns por 3 anos cando o sacaron no 2020, 17 millóns por 3 anos no 2020 e o novo, feito o ano pasado no 2023, polo mesmo período, 3 anos, reduciuse a 16,3 millóns de euros. Case 1 millón de euros menos despois de que o mantemento e a conservación dos viais de titularidade nacional sigue aumentando o seu deterioro. Pero que hai fochancas, hai baches en límites de velocidade a 90 por hora na Nacional 541, na 550, pero percórranas en concellos gobernados polo seu partido. Falen cos alcaldes do seu partido, do Partido Socialista. Pregúntelles aos concelleiros de Pobo, esos que non deberían de chegar nin a concelleiros do seu concello, como dixo o presidente do goberno, que opinan do deterioro das estradas nacionais ao longo do percorrido do seu concello. E, hombre, que casualidade que se aumenten as partidas destinadas a infraestructuras en Cataluña e en Galicia se reduzan ano a ano. Miren, esta fin de semana vostedes van a estar de balneario e de sauna en período de reflexión, pero os que non están en período de reflexión son as empresas, son os transportistas, son os concellos,
son as vertebracións e as conexións dos grandes territorios coa meseta que siguen levantándose ás 7 da mañán para levantar a fiestra dos seus negocios e traballar polo futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Nese gran período de reflexión destos 5 días de responsabilidade política, reflexionen sobre a quen hai que defender. Vaya rematando. Rematei, presidente. Gracias. Ten o turno de peche 2 minutos don Gregorio Agís. Que ocurrente, señor Cubela, que ocurrente, que demagoxia. Aquí traballa vostede, xa se ve os resultados desta Diputación, do moito que traballa. Mire, un dato claro da súa demagoxia, evidente, porque a xente escoita e non sabe se o que di é certo ou mentira. Mira, os datos que acaba de dar do RACE, o RACE só analiza as estradas nacionais. Por lo tanto, todo o que di é unha absoluta mentira. Só analiza as estradas estatais. Por lo tanto, esa comparativa que se inventa vostede é unha bazofia. Son incapaces, pero arbitrarios e partidistas. Os datos son obxectivos. Tramos coidados nos concellos de PP e abandono absoluto nas estradas que pasan polos concellos onde non gobernan. Que duros son, que exixentes son vostedes cos demais e que pouco son con vostedes mismos. Que pouco nivel de autoexixencia. Cando están na oposición, teñen un nivel absoluto de exixencia, cando gobernan son laxos e pouco precisos. Que pouco demostran cando están no goberno e canto predican cando están na oposición. Pedimos compromiso e traballo e menos fotos, señor Cubela. A Consellería de Infraestructuras debe tratar a todos os concellos por igual e debe resolver os problemas da rede viaria en función de criterios técnicos, non de oportunidade política. Pedimos que non fagan sectarismo, que non fagan discriminacións políticas, que non actúen en función da quen votan os veciños. Os cidadáns merecen un trato igualitario e xusto, non en función da quen votan. Isto é absolutamente renunciable porque non están castigando os alcaldes, están castigando os veciños. Pedímoslle respeto institucional, pedímoslle que traten igual a todos os concellos. E cando visitan os concellos, o razonable, o educado, o respeto institucional supón invitar o alcalde dese territorio, que é o que deberían facer, como se fixo sempre nesta casa. Vamos a proceder á votación desta moción número 13, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Xunta de Galicia un plan integral de mellora do firme e adopción de medidas de seguridade viaria nas estradas de titularidade autonómica. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada por os 13 votos do Grupo do Partido Popular. Punto número 14 do día, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación un plan de acción integral de mellora das estradas provinciais, así como que se reciba as alcaldesas e alcaldes da nosa provincia. Ten a palabra don Gregorio Agís. Bueno, dase conta, señor Cubela, ve a diferencia. Nos votamos a favor exixindo ao Estado que arregle as estradas. Vostedes son incapaces porque non teñen autocrítica. Aquí temos un reflexo da xestión que teñen vostedes en materia de estradas nesta casa. Unha das grandes apostas do goberno anterior da Diputación de Pontevedra foi a mobilidade e a modernización das estradas provinciais. Durante este período de 8 anos, a institución provincial investiu máis de 130 millóns de euros en máis de 200 proxectos para a renovación de firmes, mellora, conservación e mantenimento da rede viaria, obras de seguridade viaria, sendas para peóns e un longo, etc. Perdón. En total, chegáronse a asignar case 60 convenios de colaboración cos distintos concellos da nosa provincia para acometer obras de mellora nestes viais. Esta clara conciencia sobre a necesidade de aumentar a seguridade viaria en toda a rede de estradas provinciais e de recuperar o espazo público para as persoas levounos a poñer en marcha no ano 2018 o Plan Móvese, no que se investiron máis de 8 millóns de euros en proxectos de mellora de mobilidade con especial fincapé na protección dos colectivos máis vulnerables, peóns, ciclistas, persoas con mobilidade reducida, ou o Plan de Gavias de Seguridade por valor de 2 millóns de euros.
Puxemos en valor o espazo público como un dereito fundamental para a cidadanía e fomentamos formas de alternativas de mobilidade sostible, coas que incrementamos de maneira sustancial o espazo reservado ás persoas. Todo isto que a Deputación de Pontevedra fixo que se convertese nunha referencia no Estado español en materia de infraestructuras e mobilidade, sendo merecedora de recoñecementos e incluso chegando a ser nomeada como un claro exemplo de boas prácticas neste ámbito. Pero, por desgracia, todo iso muda coa chegada do novo goberno á institución provincial. Dende fai case a un ano apenas teñen noticias das inversións nesta materia, máis que facer aquilo que o anterior goberno deixou preparado e listo para ser contratado ou executado ou nin iso. Para esta falta de iniciativa hai que sumarlle a deslealtade institucional por parte deste goberno que non recibe os alcaldes e alcaldesas da provincia, ao mesmo que fan visitas aos concellos para sin dignarse a avisar aos propios rexedores. Por todo isto, instamos ao Pleno da Deputación aos seguintes acordos: que a Deputación de Pontevedra retome os proxectos de mellora das vías provinciais que deixou en marcha o anterior goberno, que presente no plazo de 3 meses a planificación das actuacións a desenvolver no conxunto da rede viaria provincial, moi particularmente naquelas infraestructuras situadas nas zonas rurais e urbanas. Que a Deputada de Infraestructuras se reúna de maneira inmediata cos alcaldes e alcaldesas da nosa provincia que teñen pedida unha reunión dende fai meses, tal e como facía o deputado anterior. Que se dé aviso aos rexedores de cada municipio cada vez que por parte desta institución se vaya a facer unha visita aos concellos, tal e como facía o anterior goberno nunha clara mostra de lealtade institucional. Un claro exemplo desta inoperancia, ineficacia e parálisis absoluto do Servizo de Infraestructuras é o caso de Pazos, que quedou absolutamente resolto todo o expediente e ainda se lle remitiu o convenio no día de onte. Isto é a primeira fase dun proxecto moito máis longo que esperemos, polo ben dos veciños, porque a palabrería está moi ben, pero o importante son os feitos, o importante non é o que se di, o importante é o que se demostra, señor Cubela, e a realidade do que demostran desde que están gobernando nesta casa e xa pasaron moitos meses é unha absoluta parálise en materia de seguridade vial, en materia de infraestructuras. E, como di vostede, os datos non menten. Moitas gracias. Grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Antes fixen referencia á canción de Coti, nada deso foi un error. E con respecto ás infraestructuras, pois, non sei se foi un error ou non, pero o certo é que houve unha paralización seria, non? É sorprendente, por outro lado. Sorprendente, porque a diputada, ela, é unha persoa capacitada, pero resulta que a lei que sacaron ustedes de que os cargos directivos deben ser profesionais, e así se intentou, pois ustedes interpretaron que eran discrecionais, que eran se cargaron ao director, a un funcionario que era francamente bo, independentemente do sino político, que evidentemente non era noso. E claro, agora veñen estas consecuencias, dunha paralización e, que xa digo, non sei se foi un error ou non, error non foi intencionado, é un certo desbarajuste que leva a que que se retrase casi todo e demais. Deixo a un lado, intencionadamente, o fenómeno que cando chega un novo goberno todo o mundo o seu máis urxente e o que non se resolvía hai que presionar para que se resolva. Porque iso non sería xusto, porque se a nós non nos gusta que nos fixeron eso, que por certo me fixo no seu momento, pois non pretendemos facerllo aos demais. E deixo a un lado tamén o que non se reciba a xente deixe de recibir. Desde logo, recibir un alcalde ou unha alcaldesa para dicirlle estamos en ello, non sabemos o que vamos a facer, é mellor non recibilo. Que me parece que é máis ou menos o que pasou.
parece. Porque para qué? Recibe para dicir, non, estamos en ello, non sabemos, a ver que vamos pasar, que non fa perder o tempo, non? E xa está. Que me parece que é o que pasou, ou teño, cando menos, a esperanza de que sexa o que pasou. Non por unha decisión que se adotaron máis con respecto a infraestructuras, que creo que foron erros graves e que agora saltarán nesta, saltaralle en outras moitas situacións. Que, bueno, todo o mundo pode entender que se perda un mes, 2, 3, pero bueno, xa empezan a pasar bastantes máis meses e non se ve que funcione. Probablemente vai ter que tamén a rectificar o error de cargarse o Ágora, verdad? Porque estábamos millorando a seguridade vial nas estradas provinciais dunha maneira moi clara, bueno, a ver se non hai un retroceso, e creo que hoxe a tolerancia aos accidentes, e non digamos aos feridos e mortes, é bastante menor que hai uns anos, ou que temos os seguros na provincia, que están carísimos, siguen sendo carísimos por a sinistralidade, etc. Entón, nós con respecto á moción, con respecto ao fondo que se retome os proxectos, non nos gusta mirar para atrás, que se retome, non, que se avance, porque non nos gusta mirar para atrás, nin nos gusta eso, que forzar, que decir, cada un terá o seu ritmo e demais, pero o problema que houbo é que antes facíamos referencia, non sei se no punto 8 ou 9 ou que sexa, eu dixino públicamente, o repetimos, que este goberno, se pudera eliminar aí 2 ou 3 meses de decisións que tomaron, que agora están pagando as consecuencias porque foron desastrosas, pois agardo, agora sacaron a convocatoria da Dirección de Infraestructuras, agardo que se cumpla, que se empece a funcionar, digo, polo ben da provincia. Realmente non estuveron aí nada finos, iso é o facer, eu chamo de facer política con sangue no ollo. O sea, pensar que os demais fan todo mal por mala intención. E non é certo, non é certo. Cando se pensa que quen levou antes eso, fixo con mala intención, non sei que, hai que cambiar todo, hai que desfacer todo o que fixeron, porque non sei que, tal, cométense erros graves, que precisamente o que cometeron ustedes cunha serie de cousas, entre eles as estradas provinciais. E repito, quero dicir, probablemente se lle deran mando, se lle deran vara alta a diputada, a Isabel Couselo, seguramente as cousas iban bastante mellor. Non lle deron, e incluso induciron a facer unha serie de medidas como cargarse a Dirección Xeral, estritamente profesional, etc., que agora están pagando. Hai que, agardo que corrixen canto antes polo ben de todos, dos veciños que sufren os problemas e demais. Moitas grazas, César. Ten a palabra a deputada Isabel Couselo. Grazas, presidente. Bos días a todos. Unha vez máis, o Partido Socialista segue pensando que goberna a Diputación e ven aquí a exixirlle a este goberno provincial a decirlle como ten que facer as cousas. Pois xa lles adianto que non. O Partido Popular ten o seu propio proxecto e vai non levar adiante. Un proxecto que, ante todo, é municipalista e que atende aos concellos. Citan vostedes na moción os millóns invertidos durante estes 8 anos, os proxectos redactados, os convenios asinados. Non teñan vostedes nin a máis mínima dúbida de que ao longo desta legislatura o Partido Popular non só vai manter ese ritmo, sino que o vamos a incrementar. Así que fagan os cálculos, non sexa que en estes 8 anos esa cifra da que tanto presumen se quede escasa. Dicir tamén, como ben todos saben, o normal cando se entra nun goberno é adicarlle un tempo á preparación, ao coñecemento de programas, proxectos, a todo o que está en marcha e tamén a todo aquilo que está por facer. E así o fixemos todos os membros do Goberno provincial nestes meses. En concreto, decirlles tamén en Gado que nestes meses me reunín con máis de 30 alcaldas e alcaldesas da provincia. E queren falar vostedes de parálise? Pois falemos do pasado, iso que tanto lles gusta ao Partido Socialista. Botemos a mirada atrás e falemos do que aconteceu no 2015 e en estes 8 anos. E para iso só temos que presentar as contas dos últimos anos do Servicio de Infraestructura. E aquí o poden ver vostedes. Parálise, 2015, parálise descomunal,
é prolongada que houbo no 2015, cando entrou o anterior goberno. Non estamos falando de meses, non estamos falando de un ano, estamos falando de máis de 2 anos. E isto é o que mostran as contas desta institución. E o que aconteza co cambio deste novo goberno, vamos a ter ocasión ao largo desta legislatura de poder debatilo. Vamos a ver, cando teñamos as contas do 2024, e vamos a ver se vai haber de verdade parálise ou non con este goberno. E lles auguro que van a encontrarse con sorpresas. E pretenden aquí tamén vostedes exixir con esta moción que o Partido Popular retome os proxectos que deixou en marcha o anterior goberno. Pois non sei que máis probas queren vostedes diso, de todos os proxectos que se tramitaron e se puxeron en marcha nestes meses e se adxudicaron. Poño exemplos. Marco Tomezo a Figueirido, Pontevedra, 2 millóns de euros. Cachafeiro Silleda, Caldas Vilanoviña, Fornelos Estacas, Ramallosa Parada. O convenio de Pazos de Amoedos Valos, de Pazos de Borbén. Sensibilidade absoluta e plena con todos os veciños que hoxe están aquí. E o que estivemos facendo estes meses foi precisamente un proxecto que estaba estancado, poñelo en marcha, sacar as trabas administrativas que tiña, modificar o proxecto, completar co proxecto de expropiacións, e todas esas trabas se resolveron. Precisamente por eso esta semana se remitiu o convenio ao Concello de Pazos. E todas esas obras que acabo de citar, permítame que lles diga que son exemplos de obras en concellos nos que non goberna o Partido Popular. E, polo tanto, tira por terra o discurso político do Grupo Socialista, pretendendo colocarnos unha etiqueta que é falsa. E as accións que puxemos en marcha en eses meses demostran e reafirman o proxecto municipalista do PP de Luís López, que atende a todos os concellos, sexan da cor política que sexan. E, ademais, estes feitos demostran, ademais, a diferencia que é precisamente a diferencia que está entre o Partido Popular e o Partido Socialista, a forma de gobernar. A diferencia do que fixo o anterior goberno no 2015, que foi quen de paralizar expedientes, botaron abaixo obras que estaban en plena licitación, Serrapio Portela, Xesteira Almofrei en Cerdedo Cotobade, obras xa adxudicadas, como Baión András en Vilanova. Incluso rescindiron contratos con obras executándose, Mane Rebón en Moraña. A diferencia do que está facendo o Partido Popular, traballando por todos os concellos, proba diso as obras que estuvemos poñendo en marcha, traballando tamén nas actuacións que levan 8 anos os veciños esperando por esas estradas. Falo desa primeira fase de Baión András, que en breve se vai firmar o convenio co Concello. Falo das obras de Serrapio e de Xesteira que están agora en execución. Falo de proxectos avanzados como o que está de Mano Rebón, Piñeiro Arcos en Cuntis, proxectos de reforma de firmes. E todos estes proxectos van vostede ver a realidade nos seguintes meses. E isto son só en estes meses de traballo, pero podría seguir, señora Gis. E xa para rematar, vostedes na moción exixen e poñer encima da mesa unha planificación das actuacións a levar a cabo na rede provincial en menos de 3 meses. É curioso, levamos meses gobernando e nos exixen unha planificación de todas as actuacións e vostedes non foron quen, de en 8 anos, poñer ningunha planificación encima da mesa. E máis, non foron capaces de poñer a planificación do servicio, algo que leva reiterando desde o Servicio de Intervención e desde o Servicio de Recursos Humanos. Vaya rematando. Remato, presidente. Como comprenderán, a vista de todo exposto, consideramos que non están en posición de exixir a este Goberno provincial todo o que plantexa a moción e, polo tanto, este grupo vai a votar en contra. Gracias, presidente. Grazas, deputada Isabel. Ten a palabra don Gregorio Agís. Evidentemente votan en contra porque non teñen sentido crítico. Tamén votaron en contra da moción de Pazos, non? E votaron en contra. Non? E ora resulta que nos ven vostede aquí a pedir tempo, non? En resumo, nos pide tempo e que non, o que non fixeron hasta agora que si o van a facer, non? E que nos vamos a sorprender. A realidade é que, bueno, o convenio de Pazos mandaron onte, despois de que este grupo dera unha roda de prensa e presentara esta moción. Onte mandaron, algo que estaba completamente feito. As obras que enumerou moi pouquiñas, lle quedaron feitas, non tuvo que xestionar absolutamente nada, porque o convenio de Pontevedra, déxeme falar, o convenio estaba remitido, cando se remite o convenio está comprometido o gasto, estaba pendiente da aprobación do Concello. Pero, é dicir, unha parálisis absoluto, señora Couselo. O Servicio de Infraestructuras é a sombra do que foi. Non se lle coñece acción ningunha, carecen de iniciativa.
E non se lles coñece cal é o seu modelo, non teñen modelo, non se sabe cal é o modelo. Non reciben os alcaldes, dice que recibiu a 30. Desde logo, serán todos do PP. Do PSOE, non. E me atrevo a decir que do BNG tampouco. Digo yo que o que fixeron foi sacar os proxectos que lle interesou. Estos que xa mencionei moitas veces, señor Cubela. O contrato de conservación deixámoslo feito. Téñense tramitado máis de 60 convenios por valor de 32 millóns de euros. Había unha maquinaria en funcionamento cun equipo técnico capacitado e había un modelo que seguía, que era un exemplo, que recibiu premios a nivel nacional e a nivel internacional. Mira, proxectos en redacción lle quedaron 16, lle quedaron 3 convenios en tramitación na Diputación de Pontevedra, pendiente da aprobación da Diputación despois de que aprobaran os concellos, 3. Tamén 7 convenios que foron propostos desde a Diputación de Pontevedra sen que polo momento teña chegado a aprobación municipal. O que dixo de Pontevedra, Covelo, A Estrada, Boeu 2, Moaña, Tomiño. Quedaron 15 obras en execución, desas que fala vostede. 9 obras aprobadas pendientes de inicio. Quedaron pendientes de axudicar 9 obras, pendientes de axudicar, con toda a tramitación feita. Quedaron 3 obras co proxecto aprobado e pendientes de aprobar o expediente de contratación. Bueno, quedou o plan MOVES en funcionamento, de mobilidade segura, que representou 1.500 reductores por un importe de 8 millóns de euros, o plan de gabias de seguridade lle quedou en marcha executándose, 3 lotes por valor de 2 millóns, o plan apearse lle quedou en marcha. Quero decir, había unha planificación, había un orzamento que vostedes non dotaron nin orzamento e había un modelo. Vostedes o que teñen e o que poden presentar é unha parálise absoluta. Señor Gregorio, rematou o seu turno de palabra. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. A diputada do Partido Popular estuvo moi vehemente, demais, só que os feitos non corresponden. Porque, claro, é que non había pasta, e resulta que nunha modificación de crédito se quita pasta para deportes, por exemplo, e non para eses proxectos que, según ela, estaban avanzados. E, por outro lado, di que o convenio se mandou onte, nantronte, o que sexa, ou de Pontevedra ou de Tomeza, sigue dando voltas. Non casa a situación, evidentemente. Entón, pode piller toda a vehemencia que queira, pero non casa. E ten que botar man de algo como que no ano 15 o servicio estaba desmantelado, ou de obras que citou aí, que non citas que están feitas, sin permiso do Argo de Galicia, dicindo que os terreos estaban a disposición e había escrito dos propietarios dicindo que de disposición nada, etcétera. Bueno, podemos ir para atrás, non creo que teña ningún sentido, desde logo. Eu antes dixen que hai cousas que non creo que sean que se deban facer. Como ustedes na oposición se dedicaron a dicir que non recibo os alcaldes, Jesús, Uxío e máis Gregorio, que non recibiron a todos sabidos por haber, incluso a veces para perder o tempo, porque a veces había alcaldes e alcaldesas que viñan pedir unha cousa e despois salían daqui pedindo outra, montando lío con outra, con a lealdade, cuidado, houve de todo, pero reciben. Non é xusto. E se non vamos por a elevación que recibe o presidente, o sea, que moi ben, o presidente cos detalles dun convenio, que non nos gustou que fixeran, era injusto, profundamente injusto, agora non sabemos se é xusto ou non é. Teremos que deixar pasar algúns meses, porque, se o que dixen antes, se resulta que non hai nada que dicirlle, pois iso. A señora diputada terá traballado moito, pero as decisións que se tomaron en outros ámbitos que non era estritamente o seu, cargarse o director xeral, quitarlle cartos á mobilidade, etcétera, pois deixaron unha situación bastante precaria, que agardo, e teño, desexo todo o corazón que se vai resolvendo e se vayan despachando e se vayan resolvendo. Na moción vamos a estar. Grazas, César. Ten a palabra doña Isabel Couselo. Ben, en primeiro lugar, dicirle ao señor Mosquera
que todos os proxectos que citei aquí, entre eles o de Pontevedra, todos teñen o diñeiro reservado. En segundo lugar, decirlle ao señor Agís que, e non minta, porque pode confundir aos veciños que están hoxe aquí presentes, que cando se remite un convenio a un concello, en ese momento non hai o diñeiro reservado. O diñeiro reservado, a retención de crédito, se fai cando se aproba o convenio despois aquí en Diputación. E vostede, como anterior diputado de Infraestructuras, debería sabelo. E se o sabe, o que está facendo é mentíndolle aquí aos veciños de Pazos. Con respecto á planificación formal, vostedes non fixeron ningunha. Que tuveran unha planificación interna, igual que a podemos ter nós, pero planificación formal como a que nos están exixindo vostedes aquí, non hubo ningunha. E sigo. Quero atender outra cuestión que tamén se fala na moción. Vostedes falan de deslealtade. Imagino que se refire vostedes ao seu compañeiro, o alcalde de Villagarcía, cando anuncia a apertura da nova biblioteca na que a Diputación invertiu 1,2 millóns de euros e nin foi convidada nin informada deste acto. Como tampouco da visita en novembro da teniente alcalde de Forcarei á estrada provincial Soutelo Covas, como tampouco a visita en este febreiro da alcaldesa de Silleda á estrada provincial Cachafeiro-Silleda. De isto si non falan. Non sei de que deslealtade falan vostedes, cando nós si convocamos a todos os alcaldes para presentar o plan máis provincia. Ou cando esta semana nos reunimos co alcalde de Cambados e na anterior co alcalde de Mondariz Balneario. Eu mesma, nas últimas semanas, me reunín cos alcaldes de Bueu, de Catoira, de Barro. Díganme vostedes cantos concellos da provincia deixou sin visitar Carmela Silva nestes últimos 8 anos. Así que falan vostedes tamén na moción da necesidade de aumentar a seguridade viaria nas estradas provinciais. Dicirlles que precisamente ese foi un dos principais obxectivos nestes meses de goberno, sacar adiante o contrato de conservación integral das estradas provinciais, un contrato que estaba estancado e que o señor Agís coñece perfectamente, un contrato no que vostede adxudicou a reducción dos pregos no 2021 e tuvo que pasar case ano e medio despois, ata febreiro de 2023, no que vostede mandou a proposta para o servizo de contratación, que é ese momento no que se ten conta de que se quere iniciar un expediente. Traballo foi o que se fixo nestes meses, que houve que modificar os pregos, que houve que adaptalos ao novo convenio laboral, que houve que incluir personal esencial que faltaba, houve que actualizar precios que viñan demandando os técnicos de conservación e aos que non se lles fixo caso, co risco de encontrarnos cunha licitación deserta. E, sobre todo, traballo foi conseguir 4 millóns de euros máis que o que necesitaba para sacar este contrato de conservación. E traballar tamén no resto de proxectos nos que estamos traballando, nos que se estivo traballando. Así que, vostedes con esta moción piden aquí poñer en marcha actuacións do anterior goberno e vostedes anularon e rescindiron obras e contratos no 2015. Piden planificación das actuacións na rede viaria en menos de 3 meses. Vaya rematando. Remato, presidente. Vostedes en 8 anos foron incapaces de poñer nada encima da mesa. Como comprenderán, a moción se cae polo seu propio peso. Creo de verdade, esta moción debería levar ao Grupo Socialista a facer un exercicio de reflexión. Para min, a coherencia e a exemplaridade son adxectivos fundamentais á hora de definir un goberno. Remato, presidente. Moitas gracias. Ten a palabra aos 2 minutos, don Greco. Non poden ir ao seu territorio. Te tenen que avisar para ir a unha estrada ao seu territorio. De verdade está dicindo eso? É insólito, vamos. A retención non se fai cando se remite o convenio, non. Pero hai un orzamento e hai unha dotación prevista en función dese orzamento. É diferente, non engane, non chegue coas palabras. O plan de conservación, fíjese se éramos previsores que tendo un en vigor que remataba no 24, empezamos a redactalo no 21. Vale, o que vostede ve como un problema significa planificación, significa resolver todos os variables, son documentos moi importantes, moi extensos que lle quedaron feitos, que planificamos con 3 anos de antelación. Son desleais, non avisan os alcaldes cando van a un concello. Pero é unha cuestión de cortesía, de educación, non é só de lealtade. Anuncian que xa se reuniu con 2 alcaldes porque se reuniu con 2. Eu me reunía con 2 cada día, era nada que ver. O goberno anterior non había acto donde non invitaran os alcaldes. Non firman convenios, non licitan obras, non se lles coñece actuación, nin proposta, nin plan. Hai un apagón evidente nos servicios. Pensamos que a Diputación pasou de ser unha referencia a nivel estatal a ser un absoluto
vacíos, é unha parálisis absoluta. E logo, os veciños que coñecen, aí está o alcalde, que coñecen precisamente cal foi a xestión no tema de Pazos, que os temos aquí diante, saben precisamente que o que vostede di non é certo. É dicir, quedou todo resolto, tiñan que remitir simplemente o convenio e tardaron casi un ano. É un escándalo. É dicir, é un absoluto escándalo. Pero é remitir un simple documento con algo que está planificado, que está tramitado, que está xestionado. E logo, comprométase con esta xente, por favor, en acabar a fase 2 e a fase 3, porque isto é só o inicio. Ben, moitas grazas. Bueno, a verdade que está sendo un pleno cargados de contidos, con detalles como os que nos avanzou o Grupo Socialista de darse un período de reflexión, ao mellor seguindo o seu amado líder, para ir non debatir nun tema importante, pero isto xa hai uns antecedentes, que vostedes tampouco, cando foi para falar aquí da desigualdade dos españois do goberno de Pedro Sánchez, tamén non fixeron acto de presencia. Eu, ao mellor, deixeme falar, eu non falei. Eu, ao mellor, Pedro Sánchez, esos 5 días que necesita para a reflexión, igual os tomou como exemplo do Grupo Provincial do Partido Socialista. Eu, se necesitan un tempo para reflexionar sobre a intervención que vou a facer, tamén poden ausentarse sin problema ningún, porque, oye, ustedes van a plantar a provincia cada vez que o debate non lles guste. Porque non é plantar ao Partido Popular, é plantar a provincia. Van a plantar, insisto, a provincia, a casi 1 millón de veciños e veciñas desta provincia cada vez que non lle guste o debate. Bueno, pois, alá vostedes, pero o deixo para a reflexión. Desde logo que isto é que flaco favor lle fan a democracia e o que se nos exixe aquí como deputados. E logo, tirando dunha palabra que dixo o voceiro do Bloque, que se referiu á voceira do PSOE, dicindo que se meteu nun patacal, cando faláramos do paseo de Pontevedra a Marín, eu dicirlle a voceira do PSOE que sigue de patacal en patacal metida. Cando anuncia que o presidente leva sin recibir a 15 alcaldes do PSOE. O PSOE ten 19 alcaldías na provincia. Este presidente da Diputación, antes do 20 de decembro, recibiu a 12. 5 meses despois de tomar posesión. 12 alcaldes do PSOE. Logo veu o período de sombra, provocado polas eleccións autonómicas, e non se pudo recibir a xente. Lle cito os 12, porque este é un claro evidencia de que non se falan entre vostedes. Porque se tuveran diálogo entre os alcaldes do PSOE, como poderían decir que o presidente da Diputación non o recibe? Ou é que isto, xa digo, alguén está fora de onda ou se vive nunha burbulla? Alcaldes dos concellos recibidos do PSOE antes do 20 de decembro. Empezo polo norte. Rodeiro, Silleda, Vilagarcía, Meis, Grove, Illa, Vilaboa, Nigrán, Gondomar, Fornelos, Redondela, Tui. Antes do 20 de decembro recibín a 12 de 19. É algo que está aí, que é público. Non son reunións ocultas. A parte de que con moitos, pois falo por teléfono con eles, ou hai encontros nos que se coinciden e se comentan problemáticas. Polo tanto, o patacal, voceira do PSOE no que se meteu é considerable, sin citarlle os que recibín nos últimos 15 días. Recibín alcalde de Mondariz Balneario, do Bloque Nacionalista, alcalde de Vilanova, do PP e alcalde de Cambados, do PSOE. E dá esa circunstancia de que onte recibo o alcalde do PSOE, lóxicamente unha reunión programada antes da súa nota de prensa,
lóxicamente, se non pregunte, é que non falades entre vós. Falade entre os alcaldes do PSOE. Sei que é difícil a comunicación, ou a mellor se chamades a algún, pois igual está reflexionando como o seu líder. Alcalde de Cambados, da comarca do Salnés, 9 concellos, salen ustedes dicindo que non se reciben os alcaldes do PSOE. Oye, que cara lle pode quedar aos seus compañeros de partido de Meis, o Grove e a Illa de Arousa, cando foron recibidos antes do 20 de decembro? Por lo tanto, eu invito a que deixe de ir de patacal en patacal. Os feitos pois acreditan moitos dos desperpentos que aquí tamén se escoitaron e pon a credibilidade no seu sitio. Así que, xa por pechar esta cuestión, donde se fala de recibir aos alcaldes e alcaldeses da nosa provincia. Eu teño peche de turno da moción e vamos a proceder á votación da moción número 14 da orde do día. Moción do Grupo Provincial... Está... A ver. Vamos, silencio. A capacidade miña de escoita nunca está en dúbida. Se outros aplicaran a merma, vamos a proceder á votación do punto número 14. Moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación un plan de acción integral da mellora das estradas provinciais, así como que se reciba as alcaldesas e alcaldes da nosa provincia. Votos a favor? Abstención? A ver, votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Ben, queda rexeitada pola maioría do Grupo Popular. Pasamos á parte do pleno, asuntos de fora do orde do día non hai, e pasamos aos seguintes 6 puntos da orde do día da parte de información e control. Dar conta do informe da intervención sobre o período medio de pago a provedores correspondente ao mes de marzo de 2024. Punto número 17 da orde do día. Dar conta do informe da intervención sobre o cumprimento durante o primeiro trimestre de 2024 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Punto número 18 da orde do día. Dar conta do Plan Anual de Control Financeiro e Auditoría da Deputación a desenvolver durante o ano 2024. Punto número 19. Dar conta da resolución presidencial de data de 10 de abril de 2024 declarando a emerxencia na tramitación do procedimento de contratación da obra construción de muro de contención na EP 4005 Areas Alxén Cabreira no PK 9+450 marxe dereita no Concello de Salvaterra de Miño. Punto número 20. Dar conta da resolución presidencial de data de 15 de abril de 2024 número de rexistro declarando a emerxencia na tramitación do procedimento de contratación da obra construción de obras de defensa da drenaxe transversal na EP 4306 Ponte de Val, Barcia de Mera, no Concello de Mondariz. Punto número 21. Dar conta da resolución presidencial de data 16 de abril de 2024 declarando a emerxencia na tramitación do procedimento de contratación da obra reparación de muro de contención na EP 2204 Sabarís Belesar, no Concello de Baiona. Punto número 22. Dar conta das resolucións presidenciais. E punto número 23. Rogos e preguntas. Ten a palabra doña María Manuela Rodríguez Pumar. Grazas. Quería facer dúas preguntas. A primeira ten a ver coa presentación que se fixo por parte de vostede, do Goberno, do Plan Director do Parque
do Plan Director do Parque Castelo do Sobroso, que, digo, atopándose o Castelo de Sobroso na parroquia de Vilasobroso, pertencente ao Concello de Mondariz, aínda que o Castelo sexa hoxe propiedade do Concello de Ponteareas, por que non foi convidada a entidade local menor de Vilasobroso a ese evento? E a seguinte pregunta ten a ver coa estrada da que estaban os representantes veciñais máis o alcalde, que era unha pregunta no sentido de que no mes de xaneiro fixéramos unha pregunta ao grupo do BNG a respecto desa estrada e cando se publicou como reacción, bueno, pues, aparte de presentarse aquí unha moción por outro grupo político, o Departamento de Mobilidade se puso en contacto ca plataforma dicindo que se iban a reunir inmediatamente. A ver, espera. Non che se escoita, A pregunta que fixeches cortouches intervención por unha máxima de que non instaurada por min, senón por o anterior equipo de goberno. Non sei se lembrades quenes eran, non? É formular pregunta. Por favor, repite a pregunta. Cando vai recibir, os que se vai entrevistar, a responsable do Departamento de Mobilidade coa plataforma pola mellora da EP 2703 de Pazos de Borbén. Por parte do Grupo Socialista, preguntas? Quen pregunta? Primeiro, sí. A ver. Dúas preguntas, presidente. A primeira é cando pensa o presidente pedirlle desculpas a esta voceira do Partido Socialista polas mentiras que verteu sobre a miña persoa fai un intre. E a segunda pregunta é cando vai o presidente da Deputación de Pontevedra a dirixir de forma democrática a este pleno cando se lle solicita unha cuestión de orde e por alusións non se lle dá a palabra a esta voceira. Moitas gracias. Última pregunta, Gorka. Rogo. Ahora, ¿no? Bueno, rogamos ao presidente da Deputación e á deputada de Deportes que abandonen ese ritmo caribeño, esos 10 meses de reflexión que levan no goberno e se poñan a traballar para sacar as bases reguladoras para os clubes deportivos da provincia que teñen totalmente abandonados. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Damos por finalizado este pleno. Bo día.